Barteros, que tal? Hoxe estou aquí con miña abuela e vamos enseñar aquí o que andamos facendo. Como vedes, fixemos aquí un semillero de berzas de coella da Mariña, que moitas gracias a Almacenes Agro por este regalo que nos regalaron eles. Como vedes, son autóctonas de Lugo e dunha cosecha que fixo a Amancio Ortega. E estas están nesta metade. E temos aí un pósito que as identifica. Despois temos estas outras, que son berzas gigante de Caballar, tamén autóctonas de Galicia. Estas, tamén de Almacenes Agro, están nesta metade do semillero. Aquí, o seu pósito que as identifica. E nada, aquí vamos deixar as berzas, vamos botar terra por riba e vamos las deixar a ver se crecen. Así que, bueno, eso, moitas gracias a Almacenes Agro e chao, Barteros. Chao, a que fagas boa semilla.